quien le gusta o algo así, si es una chica que no entra en el canon, es como que una ofensa a la masculinidad del hombre, como que ¿cómo te puede gustar esa mujer? ¿No te gustan más delgadas y así? E digamos unha cousa, todos os corpos, absolutamente todos, son válidos. E ninguén debería sentir a presión por cambiar o seu propio corpo, o corpo co que naceu, por unha mera imposición patriarcal e estética. E non va a decir que todos os corpos sexan bonitos, porque decir que todos os corpos son bonitos implica definir que é a beleza, e definir que é a beleza dentro dunha sociedade onde hai un sistema que nos está definindo continuamente que é ser belo, que é o bonito e que é o feo, a mí non me parece o máis adecuado. Sinxelamente, todos son válidos, todos valen, todos cumplen a súa función.